blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Esta é unha estampa pouco habitual no Salnés, pero que co tempo podería ser máis común. Na Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia, na súa sede de Ribadumia, están a investigar a viabilidade destes viñedos empalizados. Este sistema o que busca é dar unha alternativa viable a estes emparrados, donde non cae a produción e se mantén a calidade en niveles incluso superiores ao que os emparrados. Para iso diseñouse un sistema en empalizada, no que poñemos unha estrutura con unhas crucetas, uns brazos, na parte superior, con 5 aramios, e logo subimos a cepa a unha altura de un 10 de alto para tamén evitar máis os problemas que teñen que ver cos fungos, etc. E donde vamos a ter unha boa ergonomía de traballo tamén. Vamos a realizar as labores de poda, de vendima, a altura das mans. É moi cómodo, tamén permite unha moi boa mecanización do solo, porque se pode chegar as máquinas de desbroce ao lado da beira das cepas. Un sistema semellante ao das espaldeiras tradicionais, pero con diferenzas importantes. É que a vegetación ao estar máis alta non diriximos o tratamento hacia o solo. É dicir, que os tratamentos fitosanitarios onde teñen que chegar é a planta. Entón, diríxense mellor. Como é unha vegetación con ese 50 máis % de volume que ten a cepa para desenvolverse, ten maior porosidade, polo tanto, cando realizamos un tratamento, penetra no dosel vegetativo no interior do enramado máis fácil que as empalizadas clásicas, que forman unha certa pantalla coas follas. E tamén esta cruceta que ten na parte superior o sistema forma unha especie de paraugas que evita tamén os problemas da insolación. É dicir, a veces nas espaldeiras, cando se desfolla principalmente, se desneta, o sol pode queimar os acios. En cambio, con esta paraugas que formamos, protéxese esa uva da insolación. Por lo tanto, e só percibe de sol directo a mellores fases do día, do amanecer ata as 12 do mediodía, e a partir das 6 da tarde en diante. É dicir, que é un sistema que permite aproveitar a insolación e as horas de luz e de calor nos momentos ideais. Outra das posibilidades que aparece empregando este sistema de condución é substituir as tarefas de despunte do viñedo por un labor tradicional que se foi perdendo na práctica, o enramado. O sistema de conducción permite que a vegetación que medra de forma ascendente e oblicua, pois ao sair do sistema forma como a vegetación sale como nun ángulo semi-horizontal, e entón, unha vez que se sae a gomariza do sistema, pois 1 metro, nos permite, en vez de despuntar a gomariza, nos permite
introducila novamente no sistema, é o que se coñece como enramado, e isto ten unha gran ventaxa, porque non despuntar o viñedo, que xa hai máquinas, efectivamente, que poden facer, pero sí que genera uns problemas indirectos na cepa. E é que cada vez que despuntamos, xenérase máis vegetación no dosel vegetativo, no interior. E, polo tanto, na zona onde están as uvas, vamos a ter máis densidade de follas, peor ventilación, e, polo tanto, máis problemas coas enfermidades e coa propia aplicación dos produtos, porque penetran con maior dificultad. Este sistema podería presentarse como alternativa ao emparrado clásico do salnés, co obxectivo de seguir reducindo o impacto da actividade vitivinícola na contorna. Os emparrados van ben aquí no salnés porque permiten unha boa expresión da variedade, Albariño en concreto, que é a que con maior implantación. Que pasa? Que estes emparrados teñen un problema das derivas dos fitosanitarios, principalmente, non? É dicir, que como se aplican os tratamentos en vertical, pois sempre a deriva dos produtos é maior respecto ás empalizadas e espaldigas clásicas. Con este obxectivo estáse a pensar neste método sen que a produción caia e mesmo se poida chegar a incrementar a calidade da uva. Está indo moi ben porque xa temos as primeiras ensaios, plantacións con a densidade de 55.000 xemas hectárea, que non é moito, e xa a producir esos 12 kilos que admite a DO Rías Baixas, é dicir, que é un sistema que permite ese equilibrio perfecto de bo rendemento productivo, o máximo que estamos chegando dentro do que é a DO, e unha boa calidade, porque tamén madura moi ben, froito dese bo tratamento que se lle pode dar á cepa, é dicir, que non podala en verde en exceso, etc. A cepa, pois eso, cumpre o ciclo vegetativo dunha forma moi armoniosa e equilibrada. E respecto á parra, por suposto, é que é moitos menos derivas que nos emparrados. É dicir, que é un sistema que chega, polo tanto, moi ben o produto e só chega a cepa. Non se deriva ni o solo, prácticamente, nin o exterior. Este sistema tería outras vantaxes, como mellorar a protección da uva fronte aos excesos de insolación, favorecer o equilibrio das varas, minguar a ameaza dos fungos, favorecer unha mellor mecanización do solo ou reducir os tempos de vendima. Outra das vantaxes que ten este sistema é que se poden deixar nunha cepa, bueno, que a todo isto as cepas as calles están a 2,75 de ancho, do que de calle, por un 66 de distancia de cepa a cepa. Entón, unha das vantaxes que tamén ten este sistema de conducción alternativo é que se poden deixar de forma equilibrada e según o vigor das cepas e das parcelas cuestión, pois se poden deixar dende 2 varas, 3 ou 4, é dicir, ben repartidas, é dicir, dunha forma homoxénea, e tamén isto nos permite unha adaptación
moi personalizada a cada situación e a cada variedade que está implantada en esas parcelas. É dicir, que isto tamén é unha ventaxa porque, bueno, hai viñedos que teñen menos vigor, uns máis, entón que nos permite facer esa distribución da carga de xemas hectárea, que normalmente vai ben entre 55, 60, 75 mil xemas, como moito, por hectárea. E nos permite esta adaptación, e logo que é un sistema moi sinxelo, porque se podamos en cabeza, digamos que mirando un só punto da cepa, xa temos facilmente, vemos a distribución das mellores varas para reemplazar o ano que ven. E entón, pois, bueno, pois isto tamén é unha ventaxa importante porque pois eso facilita a labor do podador, é un sistema fácil. E logo outra ventaxa que tamén hemos xa detectado é os tempos de vendimia. Isto redúcese moi facilmente os tempos de vendimia respecto tanto a empalizada normal, clásica, como os emparrados. Un vendimiador ten un rendemento que pode superar perfectamente un 30 ou un 50% os kilos por hora, que un vendimiador normal pois recolle. Cuestións que están a analizar na EVEGA dende hai 5 anos, dende que comezaron con este estudo. Por diante, aínda quedan outros 3 anos ata tirar as conclusións definitivas. Estamos no 5º ano, polo tanto, a partir de agora, cando xa se poden empezar a tomar datos de plena produción, pero repito que xa en algunha parcela xa temos esta densidade de xemas por hectárea óptima, é dicir, que estaría en plena produción e xa empezamos a ter os primeiros resultados, xa os tuvemos de feito este ano, con estes parámetros moi bons de rendemento e de calidade. Pois as conclusións definitivas pois fai falta cando menos 3 anos consecutivos de toma de datos para que pois, fortaleza o propio resultado e entón a partir do ano que ven sí que xa tomaremos eses datos, igual que tamén incluso non só da calidade e a colleita que se produce, sino tamén incluso podamos a madeira de poda para ver cal é o índice rabaz, porque sabemos que un equilibrio de uva respecto ao peso da madeira que queda na cepa, nesa relación en torno a 5-7 é unha relación ideal. Entón, pois vamos a ver que se cumpra este índice de rabaz, porque tamén sabemos que normalmente na nosa zona son máis baixos deste índice de 5 e, por lo tanto, todo que se achegue a este intervalo pois vai en favor da calidade dos nosos viños, que sempre, que ao fin e ao cabo, estamos tamén buscando. Na subzona do Salnés hai distintas parcelas que se están a inspirar neste sistema e onde os técnicos da EVEGA xa recollen datos que confirman que se está logrando rendemento máximo e unha calidade de uva ideal. E aquí no Salnés xa hai algunhas parcelas que están copiando este sistema, que xa está implantado, e onde estamos vendo xa dunha forma convencional, pois eso, que se están chegando a ese rendemento máximo e cunha calidade de uva ideal, cunha boa insolación, uvas de cor amarelo, cunha boa madurez fenólica, aromática, un grau de azúcar e de acidez equilibrado, é dicir, o que buscamos para chegar ás adegas. O caderno digital de rexistro do uso de produtos fitosanitarios será obrigatorio a partir do 1 de xaneiro de 2027. Así o decidiu o Goberno Central tras aprobar en Consello de Ministros un Real Decreto que muda os prazos para a súa entrada en vigor. Esta medida vai na liña da modificación introducida pola Comisión Europea, que permite aos Estados membros manter os rexistros en papel durante todo o ano 2026. Deste xeito, o Goberno do Estado español busca dar máis marxe aos agricultores para adaptarse á transformación digital, tendo en conta que moitos deles xestionan pequenas explotacións e unha ampla porcentaxe ten dificultades para acceder a estes recursos digitais. Dende o Ministerio de Agricultura recordan que os agricultores teñen a súa disposición un caderno digital gratuito que lles permite cumprir coas obrigas legislativas, ademais de ser un instrumento eficaz de xestión para facilitar a explotación e o aproveitamento do potencial da digitalización en beneficio de todo o sector. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.
12 compradores escandinavos e belgas participaron esta semana nunha misión comercial na denominación de orixe Rías Baixas. Estamos ahora 3 días, un grupo de compradores, de importadores de alrededor de Europa, varios escandinavos como yo, de Suecia y también algunos otros países, reuniéndonos con productores locales de aquí, de Rías Baixas, catando sus vinos y que ellos nos expliquen un poco sus proyectos, sus bodegas, su elaboración y eso. Y naturalmente catar los vinos, lo importante. 30 adegas da DO tiveron a oportunidade de reunirse con eles nun formato orixinal e áxil. Durante a mañá celebrábanse os encontros na sede do Pazo de Mugartegui, conversas de 20 minutos para que os posibles compradores puideran coñecer os diferentes proxectos. Bueno, claro, es una buena manera de no solo catar los vinos, sino también poder charlar un ratito con cada productor para entender un poco también la filosofía del trabajo, un poco quiénes son y porque claro, el vino en sí naturalmente es una cosa, pero también si vas a tener una relación con una bodega, también se trata un poco de la gente, ¿no? de las personas que lo hacen y entenderse bien, si uno se entiende bien juntos y bueno, que expliquen su proyecto y su filosofía y su manera de trabajar. Así celebráronse máis de 350 encontros profesionais. Moitos deles froitificaron para levar adiante a segunda fase das reunións coa visita dos importadores ás adegas escollidas. Para mí, Rías Bajas es quizás el origen para vino blanco más importante de España. Se ha convertido, se ha crecido dentro para ser quizás el vino blanco más importante de España. Y no, es para mí, tengo que decir, naturalmente, siempre yo he estado tomando vinos de la región, pero de esta manera uno aprende más, catando muchos vinos después digamos, a la vez, uno detrás del otro. Uno aprende mejor lo que son las diferentes subzonas, el estilo particular de las subzonas, de la región, las diferencias que hay, el tiempo sobre lías que tienen los diferentes vinos, cómo afecta. Verdad, se aprende mucho para entender mejor la región y los vinos de aquí. Para a denominación de orixe Rías Baixas, Escandinavia e Bélxica son mercados preferentes para os seus viños. Vinos con muy buen carácter, con buena fruta, naturalmente con buena acidez, que es casi una de las cosas que destaca aquí, ¿no? Y muy, digamos, con muy buena fruta y vinos en general, diría, muy así gastronómicos, que van muy bien con lo que es el producto regional de aquí, los mariscos y este tipo de cosas. Y no, de verdad, vinos con muy buen carácter y vinos muy, muy interesantes y versátiles y de mucho uso. As visitas destes días confirmaron que os Rías Baixas van gañando público nestes países, rompendo coa imaxe que asocia os viños españois a únicamente os tintos e abríndose camiño cara ao consumidor. Para ser completamente honesto, yo creo que en Suecia la imagen de vinos españoles se trata principalmente de tintos, porque estamos acostumbrados a pensar de Rioja, de Ribera del Duero, de Priorat, ese tipo de vinos, pero entre los vinos blancos yo diría absolutamente el Albariño y Rías Baixas es absolutamente una de las cosas que atrae más interés, y también yo creo que los buenos sumilleres en los restaurantes en Suecia también entienden de Albariño y es un estilo que absolutamente se tiene mucho interés, absolutamente, sin duda. Durante a campaña 2024-2025 exportáronse aos países escandinavos preto de 500.000 litros. De feito, Suecia sitúase no top 10 das exportacións de Rías Baixas, na 7ª posición con case 259.000 litros. Unha cifra que se completa cos 112.000 litros de Noruega e os case 10.000 de Dinamarca. Tamén Bélxica é un mercado relevante, tanto é así que ocupa a 9ª posición da clasificación con máis de 229.000 litros na campaña 24-25. Blanco como el azul del mar.
Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Bodegas Martín Kodax vende ser distinguida co Premio da Cultura Galega 2025 na categoría de música, un galardón outorgado pola Xunta de Galicia que recoñece o seu apoio continuado ao tecido musical galego e a súa contribución á difusión e posta en valor da creación artística na nosa comunidade. O xurado quixo destacar o papel da adega como axente dinamizador da cultura en Galicia e especialmente a súa implicación coa música galega a través de iniciativas que ao longo dos anos se teñen convertido en referentes do panorama cultural. O xurado quixo destacar o papel da adega como axente dinamizador da cultura en Galicia, especialmente a súa implicación coa música galega a través de iniciativas que ao longo dos anos se teñen convertido en referentes do panorama cultural. Trátase dun proxecto impulsado dende unha empresa privada que demostra que o compromiso coa cultura e coa música galega pode nacer tamén dende o tecido empresarial. Dende a creación dos xoves de Kodax ata o impulso de proxectos como os Premios Martín Kodax da Música ou o Outono Kodax Festival, a adega amosou que o viño e a música comparten unha mesma linguaxe, a da identidade e o territorio, pero sobre todo a do encontro e as emocións. Dende a súa fundación en 1985 en Cambados, Bodegas Martín Kodax mantivo un compromiso coa terra, coa xente e coa cultura. Inspirada no trovador que lle dá nome, a adega fixo da creación cultural unha parte esencial da súa identidade, convencida de que o viño como a música ten a capacidade de emocionar e conectar as persoas. Os Premios da Cultura Galega impulsados pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia distinguen cada ano a persoas e entidades que contribúen de maneira destacada ao desenvolvemento, conservación e proxección da cultura galega en distintos eidos. Na edición de 2025, Bodegas Martín Kodax comparte recoñecemento con nomes tan emblemáticos como Editorial Galaxia, a Bienal de Pontevedra ou o Museo do Pobo Galego. Con este galardón, Bodegas Martín Kodax reafirma a súa vocación de seguir apostando pola música galega como expresión de identidade, creatividade e orgullo compartido, continuando o seu labor como espazo de encontro entre a tradición e a vanguarda. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno.